Xogamos na rúa ocupa a praza do Concello cunha pista de deslizamento para que pequenos e maiores se lancen a desfrutar das festas. E saca a adrenalina en marcha que mellor que probar a tirolina da Alameda. Atraccións para todos os públicos custodiadas por elfos. O horario é de 12 a 14 horas polas mañáns e de 4:30 a 7:30 polas tardes. E se o tempo non acompaña, tamén hai opcións a cuberto. No recinto feiral pódese desfrutar de Mundo Nadal ata o 6 de xaneiro. A pista de xeo é o seu maior reclamo, con 30 metros de largo por 18 de ancho para acoller a toda a familia. Os visitantes poderán atopar tamén hinchables e outros xogos para os máis cativos, ademais de obradoiros, contacontos e xogos musicais. Complétase a oferta cun mercado de artesanía e unha zona de food trucks. Mundo Nadal está aberto de 12 a 2 polas mañáns e de 4 a 11 polas tardes.